de economía en Jacenda. Y de todos los seitos, comentar igualmente que eso de que a política do Partido Popular está baseada na transparencia é pouco menos que un chiste fácil, non? Sobre todo porque le vamos a 4 sesións para preguntar por estes datos. E foi precisamente ese o motivo polo que na nosa iniciativa non concretamos nada máis, para poder forzar a que vostedes votasen se proporcionar ou non a información á Cámara, porque xa aconteceu aquí en alguna ocasión que trouxemos alguna iniciativa na que solicitábamos información por escrito e negouse esa información, algo inaudito nunha Cámara de Representantes, de, en este caso, de todas as galegas e galegos. Señora Bispo, eu agradezo que teña vostede algo máis de seriedade que a señora Mosquera e que dá unha cifra diferente cada vez que venga a comparecer a esta Cámara, pero tamén teño que dicirlle que esa promesa dos hospitais e dos centros de saúde continúa sendo unha promesa. Entre outras cousas porque non se construiu ningún hospital en todo o que levamos de legislatura, nin no anterior, e o que está en vías de construcción, que o Hospital de Vigo continúa sin ser un hospital de xestión pública. Vostedes saberá que non falamos solo da construcción, sino que o que se privatizou tamén é a xestión. O mesmo que sucede neste caso con toda a provisión energética que se lle deu neste caso a Cofeli para o Hospital do Salnés. Por lo tanto, evidentemente, sí que ten relación. E eu non sei si hubo confusión ou non pola súa parte, porque pola miña non houve ninguna. De feito, na anterior pleno, na miña intervención, explicitei claramente que existían dous tipos de contratos. Primeiro, de redacción de proxectos e esa provisión energética que foi o que se lle deu a Cofeli e a posteriori o das obras que no caso do Hospital do Salnés está todavía sin adxudicar. Eu non fixe ninguna confusión. De feito, precisamente porque me leo os contratos e os pliegos de condicións, traio estas iniciativas a esta Cámara, non? Entón, bueno, agardemos que finalmente se xa proporcionada esta información. A mí me gustaría tamén saber en que prazo vai a ser proporcionada e, nese sentido, imos manternos o tanto e presentaremos as preguntas, as iniciativas que se xan necesarias, porque lembro tamén que noutras ocasións aprobaronse iniciativas nesta Cámara, como pode ser a apertura de quendas en hospitais polas tardes de quirófanos e consultas, e non foi cumprida por parte do Executivo. Nada máis, moitas gracias.